Oxe, como é o último programa desta temporada, queríamos, si conseguímoslo, xuntar a todos os colaboradores, a todas os colaboradores que nos axudaron a pintar a mona durante esta temporada. Así que vamos a recibir con un fuerte aplauso a Eva, Rocío, Patri, Ana, Roy, Xurxo, Juanra y Dani. Bueno, dúas cousas, especialmente este aplauso e este cariño a Roy Méndez, que hai moito tempo que non estaba por aquí. ¡Hombre, capitán! Un placer sempre. E outro detalle importante é, como vedes, hai os colaboradores son moi variados. Só hai que ver a vestimenta de Patricia e a vestimenta de Xurxo para ver que hai, é variado completamente. Que tal, Eva? Emocionada. Si, eu tamén, Estou super emocionada, verdad? E eu, cada ano que pasa, ao final, cando acaba a temporada, sempre teño a sensación de, bueno, veñe vacacións, está ben e tal, e festa e tal, pero teño unha sensación de agradecimiento de poder ter feito todo o ano aí pintando a mona, de, en plan, guai, un ano máis engañando a xente. E un ano máis, que este ano non foi fácil. Porque pasamos o diario. O diario, e houve moito traballo, e houve moita... Pero teño o sentimento ese de, que guai, outro ano. Foi outro ano xa, verdad? Outro ano feito, a verdade. Mira, gracias. Mentras se prepara o combo dominicano, que se poden ir preparando xa para a actuación, aquí, sabedes o que estaba previsto aquí? Dixérmolo, contármolo. Unha previsión, sí. Dixérmolo, non, aquí non é... Aquí están falando de verdade. Sí. A idea era que vos, cada un de vos, elixira como un titular do que foi para vos esta temporada, este ano, e que o dixéramos á cámara, no noso reto do TikTok, dicindo de forma romántica. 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 Sí. Era así ou non? Nos fixeron no sensual. Sensual. Sensual ou sexual? Pero da igual porque vou... Sabes que pasa? Sexual. Da igual porque vou cambiar todo. Entonces, da igual. Menos mal. A ver ahora que nos dices. ¿Por qué? Porque ao final este momento tamén, mira, quedan 4 minutos de programa para que actúe o combo e enseñemos o cadro. Entón, como este é o momento noso, vamos a fazer o seguinte, cada un que diga o que lle apetezca. O que sei. Pero sensual? No, normal. Normal. Pero, vale. Normal, do que sinta ahora mismo, que lle apetezca dicir, como despedida de temporada e tal, eso me parece máis difícil, pero máis real, ¿no? Sí, pero falar en serio a min... Pero non te pones en serio. Sensual? No. É que ela ahora quedou aí. Xa estaba motivado. Xa ti has preparado? No. Tíalo preparado? No. Tíalo preparado sensual? Eu a sensualidade levo adentro. Corre por as túas venas. Bueno, pero entón, a ver, vas a fazer isto? No, ti. Vale, pois entón eu o que quero dicir... Porque vas tú primeiro, porque... Porque estades aí, digo, queredes vos? Entón vai Roy de último e Roy sensual. Exacto. Sí, xa está. Es que daxeste moi ben, Roy. Non, eu, cando dicías que poderíamos decir o que queiramos, eu sei que quero dicir, Roberto, mira, eu levo 34 anos... Por favor. Non, a ver, tampouco. É unha cousa, pero quero dicir que eu levo 34 anos en televisión, Roberto. Estiven en moitísimos platós, con moitísimos directores, con moitísimos equipos. E teñoche que dicir, pois, noraboa, moitísimas gracias, porque tes un programa maravilloso. Me encantas, caesme moi ben, me pareces moi boa persoa.
Así que, bravo por ti! Gracias. De verdad. Tampouco é a idea que non tedes por qué... quería dicirlo. Vale, porque sí. Agradezco que me dá un pouco de vergonza, pero No, agradezco. pero digo de verdad, como profesional, de Gracias, verdad. gracias. E logo como persoa, porque Gracias, gracias. o teu equipo traballa super ben e ti... Que sí, pero Quero que me... decir que quero Estas sí están- quero me da un poñelo en pouco de valor, corte. no, pero quero poñelo en valor de verdad, Vale, porque gracias. a televisión non é tan fácil como Gracias, parece. Ana Me Geitos, que tal? Como encanta. estás? Que guapa. Pois, eu son a pequena de aquí e foi unha experiencia inolvidable. Ademais de ser a pequena, pois desme pois o privilexio, non, de compartir momentos con persoas que son a voz da experiencia e entre os modelitos, as emocións, pois, jova, conquistaste desme todos, de verdade, o corazón sempre. Gracias pola experiencia. Carreño! Tú tampouco sabes falar serio, Tampouco sabes falar serio. Sí, sei falar. Pois, a ver, este foi un dos anos máis bonitos que recordo polo medo tamén que era adentrarse neste mundo do que é a televisión, pero non me quero alargar moito porque gracias aos meus compañeiros, gracias Eva, gracias Robert, por acollerme dunha maneira tan bonita, de facelo todo tan fácil, e sobre todo tamén o equipo que está detrás. Oi, emocioname moito con estas cousas. É que esto que falamos do programa parece que é o común, Xurxo, sabes? Pero non é o común, É que eu- isto tes que sabelo tamén, Son sabes? moi- Que o que son moi pasa sentido. neste programa non é o común de os programas. Xa, como non o sei, pois a miña sensación sempre é ser sincero e dicir as cousas tal e como son, e a verdade é que dá gusto traballar con xente como a vos e facelo tan bonito e tan de corazón. Moitas gracias. Juan Ramón, que? Ramón! No, eu simplemente dixenche aí atrás que che corregín que era, é que para mí foi unha temporada moi especial. Corregínche aí atrás que empezamos a temporada diaria con Josito. Non sabía que fora Acabámoslo con primeiro Josito. diario, No sabía. Sí, e despois do que me pasou, simplemente agradecer porque foi empezar de novo e como se cerra o tipo. Estamos todos emocionados. Manela, que? Dios Non contabas, Pero tanta emoción. E pois eu tiña pensado unha frase así de Bueno, pero é coña, dicir o que no, che apetezca e listo, Pero ahora, pois xa que estamos tan emocionados todos, pois vou cambiar un pouco o rollo. Eu a verdade é que vin un pouco dando a nota, non? Co tema de a tua cara faixeme coñecida, cantar, que é o que suelo facer. Pero xa que estamos, apetéceme dicir, eu como fan do programa que era, non o digo porque ahora este aquí, pero a maxia que ten este programa é sencillamente a paixón que lle poñedes ao que facedes e o moito que vos gusta e eso transmitídelo a nós que traballamos aquí tamén e a xente que nos ve dentro da casa. O sea que é unha maravilla e síntome moi afortunada de ter formado parte desta familia. Gracias. Daniel! No, carallo, falar ahora despois diles, si les Pero falaron é verdad que non fomos capaces de solucionar da Como tua así, perna ya, toda a ya, temporada. No, pero aí hombre, estuvemos. estou aguantando. Nada, eu simplemente decirvos a todos, ao público en general, que me dades bastante vida. Todos sabedes polo que pasei máis ou menos. A vida quitou moitas cousas, pero tamén me deu cousas como poder participar no programa. E ahora que sei o que é un aplauso do público, é super aditivo. Así que gracias por contar comigo. É un sueño, gracias. Sensual ou normal? No, como queiras, da igual. Vou intentar normal. Vou intentar normal, pero mirando o chan, vale? No, normal. Sigue. No, pero, espera, vou intentar normal. Pero que tienes preparado unha música? Non teño preparado nada, vale. vou ter preparado. Vale. No, quero dar as gracias por darme oportunidade un ano máis de estar aquí contigo aprendendo, e contigo tamén, e pola paciencia sexual, vamos sexual. No. Fíxoseme curto, pero paseino realmente ben. Crees que podes facer de portavoz destos... Podes facer portavoz dos azulitos. Sí, escoitaseme. Escoitase ya, Néstor? Hola. Ahora.
Bueno, pois eu quero darche as gracias non só por darnos traballo, claro, pero... Chámalle traballo a eso, tío. Bueno, sí. Por deixar un espacio na televisión onde pode haber música en directo, onde se apoia a cultura e a música, e non é fácil, non existe en ningún outro lugar, e para min é un honor formar parte de algo así, moitísimas gracias. É o mellor sitio do mundo. Bueno, Iglesias, que eche cerrar? Pois, nada, eu quero dicir que esta, se non me equivoco, é a miña 12 temporada. Entón non sei, 11 ou 12 temporadas levo, máis ou menos. E non é fácil estar tantos anos nun programa, nin pola miña parte, nin pola parte del, nin, o sea, eso non é fácil para nada. E levo 12 anos aquí e quero darlle as gracias a toda a xente que me sigue parando pola calle e me di gracias por facerme reír, non cambies nunca, xente que está pasando por moi malos momentos e me dicen gracias a vos, pois podo sonreír e iso é a cousa máis bonita que me pasou nesta vida. Gracias, de verdade. Bueno, mirade que... Non enseñes aínda, José, non enseñes aínda, pero mirade que pasada o que temos aquí montado de fin de festa, Espectacular, en directo, É unha pasada que vai, é impresionante vervos, agora verán vostedes nas súas casas, pero é impresionante que vamos poder vivir aquí en directo, vostedes nas súas casas. Ao acabar o combo, por fin, enseñamos o cadro. Señoras, señores, meus donos, toros, cabaleiras... Despois. Cando acabo o combo, enseñamos o cuadro. Xa de final de todo. Vale. É emoción, non? Sí, sí. Sí, claro, por eso.